porque as polbeiras de toda a vida avisan, non hai remuda. Moitas delas levan, pois, imagínense, dende que eran cativas ata 40 anos de feira en feira. E claro, contan que agora os seus fillos pois non queren esa vida. O polbo é un dos grandes manxares da cultura galega e faille a boca auga a calquera. O pulpo buenísimo, con aceite bueno de oliva, cortadillo, cunha tixeira ben cortado. É un pan de aquí de Cea, está maravilloso. Comelo é fácil, pero para facelo hai que ter xeito. De feito, ser polbeira é moito máis que un oficio, é un sentimento. Unha tradición ancestral que comezou grazas aos monxes do Mosteiro do Seira e se expandiu por Galicia convertendo a súa preparación en toda unha marca de calidade. Ata tal punto que agora feira e polbeira van da man e non se entenden unha sen a outra. Nunha feira ten que haber un pulpeiro. Unha feira sen pulpo en Galicia non pode ser. Male a devoción que lle profesamos ao polbo, esta tradición está en perigo por varios factores. O primeiro é a falta de relevo xeracional. A xente nova non quere aprender estas labores e isto mingua pouco a pouco o sector, que ve como quedan menos profesionais da pota e da tesoira. A xente de antes vai faltando. E agora os novos non se queren dedicar a isto. Outro problema é que as polbeiras xa non montan tantas carpas. De feito, a moda de que a xente leve o polbo para a casa en lugar de tomalo na feira está se estendendo cada vez máis e pon en perigo os postos de traballo de polbo ambulantes. Así nos lo explicaba a Ascensión da pulpería da Cova de Monforte. Como é? Non sei se será isto o problema, algo do alcohol, chegan á casa, comen, están felices ali, tomando o seu café, o seu chupito, o seu reposo. Entón, digo eu que será iso. Seguirán tendo futuro as feiras se periga un dos seus piares máis fundamentais? Pois atentos porque outro escollo é que, ademais da remuda, teñen que cumplir unha serie de condicións, de reglamentos para plantar un posto de polbo na rúa, non? Porque a día doxe vender polvo na rúa en Galicia non está permitido de forma xeral. Só se pode en feiras, en festas ou eventos puntuais que contan con autorización municipal. Non é montar o caldeiro e listo, non. Os polbeiros deben estar dados de alta como comerciantes, pagar impostos, ter os pagos ao día e tamén ter o permiso específico para instalar o seu posto aí, nese lugar e durante ese tempo. Non existe unha regulación común, por exemplo, en Ourense. Só se permite as fins de semana e festivos, con permiso e durante un tempo limitado. Os polbeiros seguen á espera dun marco legal máis definido. E se a isto sumamos que non hai relevo, que non hai remuda, quen vai seguir os pasos de María José en Sarria? Por poñer un exemplo, Óscar. Non sei quen os vai seguir, Bernardo, pero María José está aquí traballando arreo, eu estou aprendendo, podo ser eu canteira de polbeiros, non o sei, María José, pero ti, cando empezaches a facer isto? Xa hai 40 anos, pero cando foi? Que idade tiñas? Pois tiña 16 anos, exactamente. 16, empecé cos pais, son os que eles dixeron, bueno, ou estudiar ou traballar. E claro, estudiar gustábame, pero bueno, vin fácil o traballo, digo, pois veña, vamos á obra. Claro, por que che gustou? Que foi o que máis che molou de ser polbeira? Bueno, era un oficio diferente, eu creo que era. Eu fixen administrativo, despois as cousas pasaron, dice, pois veña, o lío. Bueno, máis que nada relacionarme ca xente, gústame falar ca xente de moitos sitios, conoce xente de, bueno, gastronomía, de todas partes, efectivamente. Claro. E a gastronomía, pois, te gusta. Home, se gusta o polvo, eu creo que é o epicentro de todas as feiras. Pois sí. Ahora, en feito, xa é máis coñecido polo mundo. E, bueno, nos encantados de que sexa así, claro. Encantados, pero que agora que os fillos querenche seguir con isto ou non queren? Bueno, como por ves? querer igual sí, pero eu prefiro casi que non sigan. Máis que nada porque creo que é un traballo bastante complicado e eu quería que fora algo máis doado para eles. Que, bueno, que se non hai, pois nada. O sea, ti crees que non temos remuda xeracional porque a xente prefire xa outros traballos? Eu creo que sí, que prefiren outros traballos, pero, bueno, sempre é unha facilidade para poder salir. Claro, daquela é complicado ser polbeira, dirías ya a xente. Sí, un pouco complicado é. Sí. Máis que nada polo tempo, o inverno é complicado, no verao, como hoxe fai un día estupendo, sí que presta a montar, pero no inverno... Ten que gustarche, o sea, ten que ser vocacional, porque ti para ti sí que vexo que foi vocacional. Foi vocacional, sí, pola casa. Tiñamos negocio na casa e aproveitei a situación, claro. E así estás hoxe cortando polvo aquí que o cortas cunha soltura... Pago mellor que podo, o intento, vaya. E tes xa cheo isto, o sea, que aínda... Non hai queixa, non hai queixa. Aínda é cedo e xa tes cheo aquí a non hai carpa. queixa.
Eso axuda ao bon tempo, que é o que digo eu. Porque ademais de cortar o polvo e de estar todo o día ao polvo, tedes que montar todo isto e hai que vir moi cedo. Hai que vir pois, sobre as 9:15, estamos aquí, e será entre 2 horas e media, para estar todo preparado. Pois compañeiros, nos imos quedar aquí. Eu vou quedar aquí dando unhas clases prácticas de cortar polvo que nunca se me deu ben. Papalo sí, Papalo sí, eso calquera. Papalo dáseme moi ben, daquela vou quedar eu aquí a papar por vos, compañeiros, e xa vos contarei como está. Veña, quedo aquí, a ver se conseguimos manter o oficio de polveira. Veña, gracias.